Hola. Vale. Bueno, bos días a todos. Son Carla Beijón, uróloga de aquí, do Servicio de Uroloxía, e vamos a falar do cribado do cancro de próstata en Europa, o proxecto PREISIO. Primeiro vamos a comenzar definindo que é un cribado, aínda que todos o sabedes xa. É a avaliación sistemática de persoas asintomáticas para identificar individuos con risco de padecer unha determinada enfermidade. Xeralmente está promovido polas autoridades sanitarias e ten dous obxectivos principais: reducir a mortalidade, en este caso atribuible ao cancro de próstata, e manter a calidade de vida expresada en anos de vida axustados á calidade, os cuales. Como se realizaba ata o de agora o cribado poboacional do cancro de próstata? Pois a partir de 1991 surxeu-nos a ferramenta PSA, o antíxeno prostático específico, que nos sirveu para utilizalo como diagnóstico precoz. No seu momento foi un boom, unha revolución, incrementando moi significativamente a incidencia e diagnóstico do cancro de próstata. Abriu a porta a posibilidade de tratamentos curativos e adecuados a cada fase da enfermedade. Pero unha década máis tarde da súa implantación comenzaron a surxir controversias médicas e éticas, xa que o PSA non sempre é un bo marcador de cáncer de próstata agresivo. De feito, nin sequera é un marcador de cancro específico. Pódese levar por outras moitas situacións, como infeccións do tracto urinario, un volumen prostático elevado ou manipulacións do tracto urinario. A súa elevación pode conducir a un número notable de procedementos asociados a un potencial impacto físico e psicolóxico nos pacientes. De feito, a súa elevación pode conducir ao diagnóstico de cancro de próstata non clínicamente significativo, cancros de próstata de baixo risco que non terían un impacto na supervivencia do doente. Este debate sobre o diagnóstico e sobre o tratamento do paciente foi alimentado en dous ensaios clínicos poboacionais, o ERSPC e o PLCO, que tiñan os dous o mesmo obxectivo primario, a mortalidade cancro relacionada. Falando do ensaio europeo, nel cribáronse 182.000 varóns e os seus resultados amosaron unha reducción do 25 ao 30% da mortalidade cancro relacionada, permanecendo o beneficio tras 16 anos de seguimento. Tamén se reduciu un 30% o cancro de próstata metastásico diagnóstico, moi importante, xa que estes pacientes sabemos que van a ter unha supervivencia diminuída, van a xerar máis gasto no sistema porque necesitarán ingresos, unha atención paliativa, altas necesidades de analxesia, presentarán fracturas patolóxicas, entonces non queremos chegar a este estadio. O número de pacientes necesarios para facer os que era necesario facer o screening para poder obter un beneficio aos 16 anos era de 570 e o número de pacientes necesarios a tratar para ter un beneficio aos 16 anos de 18. Recalcar que este número de pacientes aos que era necesario cribar era menor cos que se aprobou o cribado do cancro de mama. Por que non se está a facer entonces o cribado poboacional do cancro de próstata? Agora o veremos na seguinte diapositiva. Sí que é verdad que o cancro de próstata é, en xeral, unha enfermidade lenta e necesitamos bastante tempo para poder ver as diferencias. Entonces, o seguimento prolongado e o recribado periódico repetindo PSA cada X tempo son imprescindibles para poder acadar unha maior reducción da mortalidade. En contrapunto, temos o ensaio americano. Nel cribouse a menos pacientes, 76.000 varóns, e durante menos tempo, durante 10 anos de seguimento. Cando acabaron os 10 anos, non se atoparon diferencias estadísticamente significativas entre os dous grupos con respecto á mortalidade cancro relacionada. Entonces, aí estaba sentada a controversia. Un ensaio era positivo, outro ensaio era negativo. En Estados Unidos estableceuse unha recomendación en contra da realización do PSA. Posteriormente, en 2016, reanalizouse os datos do ensaio americano e viuse que o 90% dos homes do grupo control xa tiñan un PSA antes ou durante o estudio, o sea que había un montón de contaminación de datos e non se podían entonces encontrar diferencias entre os grupos. Cando se tuvo en conta isto na reanálisis, veuse que en realidad a reducción da mortalidade de cancro relacionada, tendo isto en conta, era entre un 27 e un 32%, uns datos moi similares aos que aportara o ensaio europeo. Cal é o problema destes cribados poboacionais? Que están deseñados fai máis de 30 anos e baseados exclusivamente no PSA, que, como estábamos falando, non é unha ferramenta perfecta. Agora necesitamos un cribado adaptado ás novas evidencias científicas que foron surxindo durante estes anos e que reduza tanto a mortalidade como o sobrediagnóstico e o sobretratamento.
cal é a situación do cribado na Unión Europea a 2024? Pois cada país foi adaptando esta controversia máis ou menos como lle foi parecendo. Por exemplo, en Alemania e Francia, as autoridades sanitarias están en contra do cribado poboacional do PSA. E os médicos, os urólogos e os de primaria recomendan ofrecer o PSA aos pacientes solamente tras unha información minuciosa de cales son os riscos e cales son os beneficios que van obter. Iso tamén é o que se recomendaba dende a Asociación Europea de Uroloxía. En Países Baixos, a Asociación Nacional de Uroloxía está en contra de ofrecer activamente o PSA. En España sabemos que non existe un cribado organizado, pero realízase a detección precoz do cancro de próstata basada en accións oportunistas. Isto significa que o paciente vai a un recoñecemento de empresa ou vai a primaria por outro motivo ou por síntomas urinarios que sabemos que non sempre están relacionados co cáncer de próstata e solicítaselle un PSA. Lituania é o único país que ofrece un cribado poboacional non organizado entre pacientes de entre 50 e 75 anos. Pero a realidade é que o PSA se está usando de forma activa e o seu uso está a se incrementar de maneira progresiva. Entón, temos que saber que vamos a facer con todos estes datos. O ideal sería facer un cribado poboacional baseado na individualización do risco de cada paciente, baseado na evidencia actual, para poder detectar o cáncer clínicamente significativo, ese que sí que vai ter un impacto na supervivencia do paciente, evitando o sobrediagnóstico e reducindo accións médicas innecesarias, por unha banda, pero, por outra banda, mantendo a mesma eficacia na reducción da mortalidade de cancro relacionada. Hoxe en día temos novas ferramentas para individualizar o risco de cada paciente. Existen calculadoras de risco que usan algoritmos e nomogramas que combinan varios datos clínicos, por exemplo, idade, PSA, tacto retal, volume prostático, antecedentes familiares e antecedentes de biopsia previa. Tamén surxiu unha ferramenta que cambiou o paradigma do diagnóstico do cancro de próstata, que é a resonancia de próstata multiparamétrica. Nesta, gradanse as lesións nunha escala PIRADS, de 1 a 5, similar a que existen outros órganos como a mama ou BIRADS. E, de feito, facer a resonancia antes da primeira biopsia está recomendado dende 2019 pola Asociación Europea de Uroloxía, porque ao seguir esta estrategia diagnóstica aforraríanse moitas biopsias cos seus potenciais efectos secundarios e diagnosticaríanse, seguindo esta estrategia, maior número de cánceres clínicamente significativos. Tamén surxiron test plasmáticos, urinarios e xenéticos que nos poden axudar en este momento e incluso as ferramentas de inteligencia artificial para analizar as imaxes de anatomía patolóxica, as de raios ou deseñar estes algoritmos que nos poden axudar a individualizar o risco de cada paciente e chegar a un diagnóstico máis certeiro. Os retos aos que nos enfrentamos son a disponibilidade das infraestructuras, o entrenamento dos profesionais que nos vamos a dedicar ao cribado, intentar acadar unha calidade homoxénea entre as diferentes rexións e países, vamos a ter que facer un reaxuste dos recursos e pouco a pouco ir reducindo o cribado oportunista para ir evolucionando a un cribado adaptado ao risco e un manexo gradualmente máis consensuado. A partir de 2021, a Asociación Europea de Uroloxía propuxo unha estrategia para a detención do cancro de próstata precoz adaptado ao risco. Entón, estratificou o PSA en niveis segundo a idade e tamén implementaba neste algoritmo diagnóstico as novas ferramentas de estratificación, usando as calculadoras de risco, os nomogramas e a resonancia magnética. Con isto tiñamos un resultado de probabilidade de ter cáncer de próstata significativo, con un risco baixo, un risco intermedio ou un risco alto. Iso abría as portas nun futuro a solicitar o PSA adaptado ao risco por uroloxía e por primaria, a facer novos ensaios clínicos con ferramentas actuais e non cas ferramentas pasadas, e incluso abría a porta a un programa europeo de cribado risco adaptado. A Comisión Europea fixose eco disto. En setembro de 2022 propuxo incluir o cribado poblacional do cancro de próstata. Recomendouse aos Estados membros avaliar a viabilidade e eficacia dun cribado ordenado do cancro de próstata, usando o PSA e a resonancia en homes de ata 70 anos. E elaborou directrices sobre este cribado co apoio financiero do programa UE for Health. Entón, aportou unha financiación, ou vai aportar, entre 2021 e 2027 de 5.300 millóns a este programa UE for Health.
para deseñar un proxecto organizado e unificado de detección temperá do cancro de próstata, de carácter individualizado e baseado no risco de cada paciente. E dai surxe o proxecto PRAISE-U, que as siglas significan Prostate Cancer Awareness and Initiative for Screening in the European Union. Perdonando o acento, significa sensibilización sobre o cancro de próstata e iniciativa para o cribado na Unión Europea. Este proxecto ten varios obxectivos, do que vimos falando, deseñar un algoritmo de detención precoz, intelixente, personalizado e custo efectivo baseado no risco de cada paciente, unificar todos os protocolos e directrices da Unión Europea, recopilar e distribuir os datos relevantes sobre o cancro de próstata e reducir a mortalidade e morbilidade por cancro de próstata, evitando simultaneamente o sobrediagnóstico e o sobretratamento. Para iso formouse un consorcio multidisciplinar formado por médicos, investigadores de cancro de próstata e expertos en tomas de decisións de Europa. Formouse unha rede de hospitais, sociedades médicas, asociacións de paciente e autoridades nos que participaron 25 institucións de 12 Estados membros. O proxecto dividiuse en varios paquetes de traballo. O paquete 1 e 6 son de coordinación e de publicación dos datos unha vez que os academos. Os paquetes principais de traballo son o 2, 3, 4 e 5, que son os máis interesantes, onde se recopila o coñecemento, se desenvolven os protocolos, se realizan as probas piloto e se evalían os resultados. Os centros pilotos son 5 en 4 países, un en Polonia, un en Irlanda, un en Lituania e 2 en España. Durante 3 anos vamos estar facendo o noso papel de centro piloto e vamos a avaliar as necesidades primeiro, informar da situación, despois de desenvolver un modelo de evaluación e implementar un protocolo e ilo realizando para aportar Big Data sobre o cancro de próstata. Os obxectivos particulares dos centros pilotos españois son en Manresa avaliar o cumplimento cando son os profesionais de atención primaria os que invitan a poboación a participar no cribado. En Ferrol vamos a valorar a viabilidade do enfoque baseado en riscos, incluindo, sobre todo, os efectos psicosociais que un cribado pode desenvolver nos pacientes. Este é o diagrama de fluxo de como se está a realizar e implementar o cribado na nosa área e vamos desgranando pouquiño a pouco. O primeiro é a quen está dirixido este cribado, cal é a nosa poboación diana, cal é o tamaño amostral que necesitamos e como se invita a xente. Pois a poboación obxectivo son homes entre 50 e 70 anos da área sanitaria de Ferrol. Pódense sacar da base xa existente de cribado do cancro de colon. Necesitamos sobre 12.000 homes. A metade serán entre 50 e 60 anos e a outra metade entre 60 e 70. Necesitamos máis ou menos unha distribución equitativa entre poboación urbana e rural de acordo á localización rexistrada da súa residencia. As invitacións envíanse dende a Dirección Xeral de Saúde Pública en lotes de 1000 por mes, a través de mensaxe de texto ou correo postal. Aos non respondedores, ao cabo dun mes, envíaselles un recordatorio polas mesmas vías. Unha vez que lles chega a invitación, poden acceder a un enlace que os leva a unha web específica, onde existe material informativo sobre o cribado. Aparecelles unha fiestra de diálogo. Está vostede interesado en participar no estudo? Se clican que non, invítaselle a responder a un cuestionario. Se queren respondelo, firman o consentimento informado e responden ao cuestionario. E se si están de acordo en participar no cribado, saltalles a pregunta de como prefire ler e firmar o consentimento. Hai opción de firmalo online con certificado electrónico, ao que acceden, leen e firman, e despois responden ao cuestionario de entrada, ou senón, envíaselle por correo postal e pódese devolver nun sobre preselado. Infórmaselle de que se lle vai enviar desta maneira e invítaselle a acceder a responder ao cuestionario. Temos un teléfono de contacto para as posibles dudas que poidan surxir e, entre os cribados, estímase que un máximo de un 50% da poboación acepte participar. Contamos que participen sobre uns 6.000 homes. Os homes que aceptan participar no cribado con un consentimento informado firmado son citados por persoal administrativo para ir realizar a extracción sanguínea para a determinación do PSA. Esta é unha solicitude electrónica que se xera automáticamente e se marca con participante PRAISE-U para poder facer a trazabilidade de datos. Dende o Laboratorio Central do Hospital procesase a emitir un PSA maior a 3. Cando veñen á consulta de uroloxía, facemos a primeira estratificación do risco.
Usamos a determinación do PSA, realizamos un tacto retal e en consulta con unha ecografía facemos un volume prostático. Todos estes datos metémolos nunha calculadora de risco que nos pode aportar varios resultados. Se teñen un risco baixo, dicimoslle que non é necesario que sigan no estudo, que fagan un seguimento recomendado por nós e despois duns días chamanlle para facer o cuestionario de saída. Se presentan un risco intermedio ou alto, son os que se lles está indicado solicitar a resonancia magnética de próstata. Estimamos que se poidan facer máis ou menos 375 resonancias nestes pacientes de risco intermedio ou alto. Cando van a facerse a resonancia a raios, teñen unha xenda específica tamén, chamada PRISU, e usan unha resonancia Siemens de 3 teslas. Os radiólogos informannos as resonancias, as lesións posibles, con un informe estandarizado, categorizándoas según a escala PIRADS. As lesións PIRADS 1 e 2 son moi pouco probablemente cancerosas. Entonces, os pacientes veñen a revisión, a consulta, informámoslle de que teñen este tipo de lesión e que xa non fai falta seguir no cribado. Poden facer un seguimento clínico e ao cabo duns días chamanlles para o cuestionario de saída. Se presenta unha lesión PIRADS 3 que pode ou non pode ser cancerosa, hai unha probabilidade intermedia, facemos unha segunda estratificación do risco, metendo os resultados da resonancia, da ecografía e os datos clínicos previos. E podemos ter un risco baixo, entonces salen tamén do cribado e recoméndaselle un seguimento clínico, ou un risco intermedio alto, aos que se lle propón facer unha biopsia de fusión e remíteselle á consulta de anestesia. Os pacientes con lesións PIRADS 4 e 5, que son moito máis probablemente canceríxenas, propónselle directamente unha biopsia de fusión sen necesidade desa segunda estratificación do risco. E remíteselles tamén a consulta de anestesia. Estimamos máis ou menos que 200 pacientes poidan ser candidatos a biopsia de fusión. Cal é a diferencia entre unha biopsia convencional de próstata e unha biopsia de fusión? Pois a biopsia convencional facémola por vía transrectal, que pode asociar maior cantidad de infeccións urinarias e sepsis, e tamén dá máis dificultade para chegar a certas partes da próstata. A parte anterior queda máis alonxada. E tamén é unha biopsia aleatoria. Collemos aleatoriamente mostras de diferentes partes da próstata. Unha biopsia de fusión é bastante distinta. Para empezar, a vía de abordaxe é perineal, co cal redúcense as infeccións urinarias e sepsis. Ou coa abordaxe transperineal chegamos tamén mellor a esas partes anteriores da próstata e podemos ir dirixidos á lesión informada na resonancia, dando uns pinchazos de biopsia na lesión sospeitosa e despois outros pinchazos sistemáticos. A desvantaxe é que tamén levan máis tempo e necesitamos unha sedación profunda ou anestesia xeral para poder dar todos os pinchazos necesarios. Unha vez que facemos a biopsia, que a facemos de fusión, as mostras van á AP e infórmase tamén con un modelo estandarizado. Cando veñen os pacientes á consulta de uroloxía a ver o resultado, se non hai cancro, mandamoslle un seguimento recomendado por nós. Se diagnosticamos un cancro de baixo risco, van a un protocolo de vixiancia activa en calqueira momento que o cáncer de próstata progrese, empeore ou se amose de peor grado, podemos ofrecerlle un tratamento con intención curativa sin perder a ventana de oportunidade. Se presenta un cancro de risco intermedio ou alto, ofréceselle xa directamente un tratamento individualizado, que pode ser con intención curativa, con cirurxía ou radioterapia, se están localizados. E se están localmente avanzados ou son metastásicos, que é a opción menos desexable, pois tamén se lles ofrece o tratamento individualizado ao caso. En este momento xa acabaría o cribado e a todos lles chegaría o cuestionario de saída. Como vamos vendo, remárcanse durante o cribado bastante estas enquisas para recopilar os datos psicosociais. Na entrada e saída do estudio recóllense datos sociodemográficos, como os coñecementos e actitudes cara a detención do cancro, a percepción dos pacientes do risco, a alfabetización sanitaria e unha información psicosocial cunha enquisa de estrés, ansiedade e calidade de vida. Esta enquisa de estrés, ansiedade e calidade de vida vai ser repetindo en cada etapa do estudo. Os datos son todos recollidos por un data manager e por persoal da Dirección Xeral de Saúde Pública e son transferidos á RedCap para que estén aí colgados e posteriormente poidan ser analizados. O cronograma do estudo o proxecto PRESU iniciouse en abril de 2023 e vai durar 30 meses. O traballo de campo aquí no hospital iniciou fai un ano, en abril de 2024.
En setembro do 25 concluirá o estudo piloto e emitirase un informe preliminar de resultados. Pero como vai o cribado? Como vamos? Como é a chicha dos datos? Pois actualmente xa foron invitados 9.000 pacientes. 5.310 declinaron ou non contestaron e aceptaron 3.690. Destes, 3.424 tuveron un PSA menor a 3. 266 presentaron un PSA maior ou igual a 3. Destes pacientes con PSA elevado foron estratificados na primeira estratificación do risco e 148 presentaron un risco baixo, houve 3 abandonos e 107 un risco alto ou intermedio. A eses 107, nos que está indicada unha resonancia, fixéronse xa 99 resonancias e hai 8 pendientes de facer. Foron a segunda estratificación do risco e en 43 está indicada a biopsia de fusión, en 31 non está indicada a biopsia e hai 25 aínda pendentes da segunda estratificación e reconsulta. Nos que estaba indicada a biopsia de fusión, hai 16 pendientes de biopsia, hai xa 27 biopsias realizadas, 11 foron diagnósticas de cancro de próstata e 8 foron clínicamente significativas. 3 foron cancros de baixo risco. Hai 9 biopsias negativas e hai 7 pendentes de informar. Queríamos, dende o Servicio de Uroloxía, agradecer a todo o persoal que colabora no proxecto, dende enfermeiras, auxiliares, anatomía patolóxica, anestesia, por suposto uroloxía, o persoal de administración, que nos están axudando a poder completar este proxecto pioneiro moi ilusionante. Queríamos tamén animarvos a que fomentedes o cribado entre homes de 50 e 70 anos que sean invitados ao cribado, dende todos os ámbitos sanitarios. Hai que recordar que o cancro de próstata ten unha incidencia e unha mortalidade moi similar ao cancro de mama, pero non hai nin a mesma concienciación nin as mesmas campañas. Entonces, animar a todo o mundo que poida participar no cribado. E, por suposto, o noso objetivo fundamental é que agardamos ofrecer un diagnóstico precoce e individualizado que alongue a vida dos nosos pacientes e aporte calidade de vida. Moitas gracias. Hola. Pregunta. Muchísimas gracias, Carla. ¿Tenéis preguntas? ¿O algún comentario que quiera hacer alguien? ¿Dudas? Nadie duda. Yo te iba a hacer una pregunta, porque realmente dices que invitar a todo el mundo al que quiera participar, pero realmente, ¿cómo tendría que hacer alguien que quiera voluntariamente ofrecerse para el cribado? No puede ser. Claro. Voluntariamente non pode ser. De feito, tuvemos casos que preguntaron porque sí que querían participar no cribado. A xente está mostrando moita aceptación e moito interés, pero solamente son si lle chega a invitación. Son eses pacientes seleccionados para ter unha distribución equitativa de idades e de rexións. Entonces, si animar aos que lle chega a invitación para que poidan participar. Y a los que les llega la invitación y la rechazan, de alguna manera, bueno, cubren ese cuestionario rechazándolo y se les vuelve a invitar, se les vuelve a hacer ¿hay alguna manera de intentar recapturarlos o no? Eu creo que non, os que rechazan, creo que non se lle volve enviar a invitación. Os que se lle volve enviar son os que non responden. Que, bueno, imagínome que haberá un certo número de xente que non responderá ou por olvido ou por non saber como manexarse ca aceptación do cribado. Bien, ¿alguna duda o pregunta? No tenéis ninguna. Ya sabéis todo. Mira, y otra cosa, porque claro, en el de colon, por ejemplo, en el supuesto de que alguien entre al tema de, en el caso del colon, pues así se le hace la colonoscopia, digamos que pasa como otra situación en la que se le revolvería a captar 5 años después, normalmente, bueno, según resultado de la colonoscopia, evidentemente, si la colonoscopia es normal o tiene algunos adenomas, entra en otro protocolo diferente, pero después se recapta otra vez habitualmente a los 5 años, haciendo un resumen así un poco rápido. En este, los que ya han hecho la prueba, los que hacen la resonancia, lo que sea, después, ¿en qué situación quedan? De momento, bueno, es un estudio piloto. De momento non se sabe como, porque este é o estudio inicial.
Entonces, sí que despois, según a Europea de Uroloxía, hai unhas recomendacións para repetir o PSA según o nivel e según a idade cada X anos. Entonces, recapturaríase a xente repetindo o PSA e, se é necesario, volver a cribar o risco, volver a facer a resonancia. Claro, o malo é o bo para os pacientes é que o cancro de próstata evoluciona moi lentamente. Entonces, eu creo que antes de establecelo, poder facer unha determinación firme, van nos facer falta anos para poder ver o resultado en mortalidade. O sea, o impacto en supervivencia vai tardar aínda un poquinho. Pero bueno, estamos ilusionados, nos creemos que vai funcionar. Moitas gracias. ¿Alguien quiere hacer un comentario? Bueno, pues entonces, gracias a ti, Carla, y a todo el servicio de urología y nada más. Vale, hasta luego.